Vostede trae unha bagaxe ben pobre, moi pobre de medidas, porque vostedes como goberno escolleron adicarse ao electoralismo, a oposición, á intoxicación e non a gobernar, co que iso implica, que é asumir riscos e asumir a posibilidade da crítica ante a acción e, evidentemente, nunha situación como esta, os erros propios da premura con que se toman as decisións. Na mesma comparecencia do señor Feijóo, 26 de marzo, pregunteille por que Galiza era daquela xa das poucas comunidades autónomas que non aprobara axudas directas aos autónomos. 33 días despois, Galicia segue sen aprobar medidas directas aos autónomos. As medidas que expresou o presidente da Xunta de Galicia o 26 de marzo teñen pouca diferencia coas que veu a trasladar vostede aquí hoxe. Non houbo medidas adicionais dende o 26 de marzo prácticamente. Vostede ven 45 días despois da declaración de estado de alarma cun informe dun comité de expertos para a fase 1 e só dun aspecto, dotar de liquidez a empresas e autónomos. Necesario, sí, suficiente, en absoluto. 45 días despois cun informe de comité de expertos, cando hai outras comunidades autónomas que seguramente para vostede non terán todas as fortalezas que relatou de Galicia, de control do gasto, de ser os campeóns da austeridade, pero que levan posto a traballar os seus diarios oficiais todos os días dende que comezou o estado de alarma. Houbo axudas directas para autónomos. Os autónomos galegos precisan igual que os outros. Moitos deles que teñen unha cafetería, que teñen un pequeno negocio, que prácticamente non teñen empregados, un ou dous, a mesma xente da que fala o informe do comité de expertos que di que son o 20% da afiliación da Seguridade Social. Moita dela non ve como unha boa solución endebedarse máis, recurrir aos préstamos, que agradece máis unhas axudas para asumir gastos que non se lle aprazan, pero que en cambio non teñen ingresos diariamente. Por eso teñen razón de ser as axudas de entre 2.000 e 3.200 euros que aprobaron Valencia, Cantabria, Madrid, Cataluña, Euskadi, Asturias, Canarias. Canarias complementou co 30%, 70% que pagan os ERTES ou unha prestación, perdón, o Goberno do Estado, é unha medida. Outras pagan gastos xustificables, etc., etc. Vostedes, nada. E créame que 45 días despois do estado de alarma están necesitados. É moi pobre esta bagaxe. Claro que se vostedes sacan unha axuda directa a autónomos, por exemplo, corren o risco de que lle pase como en Euskadi, no País Vasco, que tuvo fortes críticas dos autónomos, porque esgotáronse en hora e media as axudas que propuxeron. Eso é o que pasa cando se goberna, que hai risco de actuar e de cometer erros. Pero erros que se enmendaron. E hoxe en día, Euskadi ofrece 30 millóns de euros nunha poboación de 2 millóns de habitantes de axudas directas aos autónomos. O mesmo que Cataluña, que acaba de aprobar hoxe, publicaron hoxe pola mañán, no boletín oficial, unha axuda de 20 millóns de euros, 200 euros para cada familia, para a sostenibilidade económica de cada familia, para gasto de suministro sanitario que beneficiará a 100.000 familias. E podo poñer exemplo de comunidades autónomas de todas as cores políticas. Vostedes apostan pola inacción total. Outro exemplo de falla de actuación é a vivenda da que falaremos despois. Vostede dixo que hai que atender a todas as persoas. No informe e na súa comparecencia esquécese de moita xente. De xente que queda ao marxe do sistema, que queda sin ningún tipo de ingreso. Vostede non falou de reforzar a risga de un ingreso mínimo vital para esa xente. Nin siquiera falou deso. Deixan fora moita xente. E xa digo, son medidas necesarias de liquidez as que propón o comité de expertos, que, según sei eu, xa se están aplicando. E xa se están a aplicar o aprazamento de impostos ata o 30 de xuño. Pregúntollo, é suficiente un aprazamento de impostos para o 30 de xuño, cando ainda estaremos saindo do estado de alarma? Son necesarias a axilización dos trámites? Claro que sí, da concesión das axudas. Por certo, hai moitas protestas que nos chegan
precisamente de que hai xente que ten proxectos de Conecta PM do GAIN xustificados dende setembro de 2019 e que están sin cobrar decenas de miles de euros. Aplíquense na axilización. Pero que acaso vostedes non estaban axilizando todo o posible? Que van facer para axilizar máis? Van a contratar máis persoal, etc. Por lo tanto, unha solución, unha bagaxe moi pobre no curto prazo. O informe do Comité de Expertos que se crea cunha composición determinada como se isto fose unha solución que só dependese da solvencia técnica. E esta crise que veu para cambiarlo todo non só depende da solvencia técnica, que é unha condición necesaria pero non suficiente, tamén require de debate político, de cal vai ser o rumbo que tomemos. É un comité de expertos que non sei se está feito para asesorar a Xunta de Galicia ou a outras administracións, porque das 20 medidas que presenta, 15 son dirixidas a outras administracións, principalmente a do Goberno do Estado. E vostedes, por certo, querenlle marcar o calendario fiscal aos concellos, como se non tuveran autonomía municipal os concellos, cando vostedes se queixa de que o Goberno do Estado se lle mete nas súas contas. Ben, pero máis alá deso, neso que vostede chama a segunda fase e que quere enfocar como se fose unha cuestión aséptica de comité de expertos, hai que plantexar un debate moito máis fondo do que vostede plantexou aquí. Hai que plantexar, por exemplo, se esta crise non demostrou que a garantía para un país e para todos incluso, a xente que está máis desprotexida é un sistema público forte, un sistema sanitario público forte, por exemplo. Ou, por exemplo, se isto non veu a cuestionar a mercantilización da saúde ou a mercantilización da saúde dos maiores. Cando vemos os datos de mortes e de infectados das residencias privadas de Galicia, cando vemos que simplemente, cando as públicas de xestión directa cumplen os ratios, simplemente cumplindo os ratios dun modelo que tamén se debe cambiar, pois protexen mellor as persoas maiores. E esas residencias privadas que veñen sendo denunciadas por incumplir a legalidade e que vostedes miraban para outro lado cunha connivencia absoluta, pois é onde hai o foco do perigo. Ben, pois nós propoñemos e propoñeremos no futuro que as residencias nun prazo ben curto sexan maioritariamente de xestión pública directa. Ou cando falamos, por exemplo, da precariedade laboral que está prexudicando tanto agora na sanidade, esa que ven denunciando colectivos como enfermeras eventuais en loita, esa que son 10 anos de traballo, 600 contratos e 5 anos cotizados, sin vacacións e pendientes do teléfono as 24 horas do día. Pois nós propoñemos estabilidade para esas persoas. E para esas medidas que nós propoñemos concretamente, xestión directa das residencias públicas, estabilidade laboral para o persoal sanitario, evidentemente fan falta cambios a nivel estatal e cambios tamén na Xunta de Galicia. Fan falta cambios na política económica, pero tamén fan falta cambios na política fiscal, no sentido contrario da que veñen aplicando vostedes, tanto no Estado como en Galicia. Deixar de privilexiar os grandes patrimonios, de tomar medidas a favor dos que máis teñen e cumplir verdadeiramente coa progresividade expresada tamén en todos os discursos. Por exemplo, aínda que a capacidade fiscal da Xunta sexa moi limitada, poden empezar por desfacer o que fixeron nos últimos anos, de facerlle favores aos grandes patrimonios galegos no imposto de sucesións e doazóns ou no imposto de patrimonio ou de transmisións patrimoniais, etc. Teremos que debatir tamén se vai haber que facer cambios nas producións industriais, enerxéticas ou alimentarias, vendo que se nos ven enriba. Porque 45 días despois da declaración do estado de alarma, neste país non somos capaces de fabricar o material de protección para as persoas necesario, a pesar de que se anunciou o 26 de marzo unha medida de 10 millóns para a reestruturación das empresas, que non se nos diu ningún dato de como está funcionando eso.
pero polo que sabemos, polo que nos digan as profesionais da sanidade e das residencias, aínda non hai material suficiente. Haberá que falar se hai que planificar algo a economía para localizar aquí algún tipo de industria que garanta polo menos uns mínimos necesarios para os anos venideiros. Haberá que debatir si na cuestión alimentaria tamén hai que preocuparse algo máis de que Galicia produza cando menos o suficiente para o autoabastecemento, e haberá que falar da democratización da economía para evitar tamén as bolsas de pobreza que se poden crear se a saída da crise é tal cual como a vostedes pilotaron a saída da crise do 2008. Por certo, tamén pactando co Partido Socialista inicialmente a priorización do pago aos bancos sobre os dereitos das persoas. A saída desta vez non pode ser tan injusta como no ano 2008. Ten que ser máis xusta e deso queremos debatir e deso vostede aquí non me va a debatir nin deso nin de medidas concretas de protección da xente. Moitas gracias. Gracias, señor Sánchez.